a mí co me preocupa é que esta comisión que se crea no Congreso non se teria creado en ningún caso se non houber antes os escándalos, ese sí, en, en vía judicial con datos que estamos coñecendo increíbles, que se van coñecendo ademais máis de xeito progresivo, cada vez con máis gravedade, e que afectan a cargos moi renombrados do Partido Socialista e familiares de cargos moi importantes do Partido Socialista, e, polo tanto, se reacciona Con este tipo de actuacións dito desto, de é un dereito que tengo con esos diputados a través das súas mayorías e se o conforman e queren falar das actuacións que se fixan nas comunidades autónomas e chaman a calquer membro do goberno da comunidade autónoma, a suposto que acudiremos, se a nos obriga, e acudiremos contando a verdade, e teño que decirlo con absoluta tranquilidade.